de turismo das Terras do Bolo. Esta marca foi creada aquí por Vero, que teñe aquí ao meu lado. Está dentro do proxecto que finaliza ahora con esta presentación, que foi o proxecto que presentamos no 2023 no Ministerio de Reto Demográfico, onde nos concederon unha axuda para dinamizar o noso concello. E nela, a parte de máis cousas, unha era crear esta marca, e agora, xa co novo proxecto que presentamos o ano pasado, no 2024, que nos concederon agora, xa é para desenvolver esta marca con produtos nosos de aquí do concello, onde o que queremos é darlle vida sobre todo aos nosos recursos, que como ahora mesmo onde estamos, que é o Castelo do Bolo, temos tamén o Santuario das Ermidas, e tamén temos o Museo do Lloso. Ya aparte, outro que tamén, con este proxecto que finaliza ahora, tamén fixemos un estudio arqueolóxico buscando no noso territorio, os restos das nosas orígenes daqui do concello, e que queremos agora tamén desenvolver e dar a coñecer a través desta marca. Ora pasolle a palabra ao seu delegado. Gracias, alcalde Alberto. Primeiro é felicitar o alcalde e a corporación, porque ten iniciativas sempre de estar atento a cualquera tipo de programas de axuda, de subvencións do Ministerio, e iso demostra que queren que o Bolo avance, queren que o Bolo mellore, queren que o Concello de Bolo estea dinamizado, teña actividade económica, actividade turística, actividade de recuperación de patrimonio cultural, de actividades e de xente. É un alcalde e unha corporación que loita contra problemas do mundo rural e de vacíos demográficos ou de perda de poboación, actividade económica, e aí está o Ministerio correspondendo sempre con estas actividades e estes proxectos. Son proxectos coherentes, proxectos sostibles, proxectos vinculados ao territorio e proxectos dinamizadores e, además, que presentan actividades de consistencia no tempo, de sostibilidade tamén no tempo. Nun primeiro proxecto foi aprobado polo Ministerio no seu día, no ano 23, que desenvolveu todas as actividades, incluso tamén actividades de dinamización laboral no Concello. Isto foi no ano 23 e agora hai apenas un par de meses acabase de aprobar a segunda parte, a segunda axuda, unha cantidade de 180.000 euros para o Concello do Bolo, para dinamizar turísticamente, para facer visibles moitos recursos que xa existen, para crear actividades e eventos culturais e etnográficos que teñen que ver coa historia do Bolo, para tamén dinamizar desde o punto de vista laboral de contratación, de fomento de actividades laborales sostibles vinculadas ao mundo rural, como pode ser produtos artesanais ou produtos que teñen que ver co noso territorio. E aí está, xunto ao Bolo, xunto con outros 5 concellos da provincia de Ourense presente en este tipo de actividades que se desenvolven. E isto podemos comprobar, porque o Bolo ten vida, o Bolo nota que hai actividade, o Bolo nota que está presente na vida da xente, é un referente. Todos sabemos que o número de visitantes ao Concello do Bolo nos seus diferentes recursos turísticos, como pode ser o Santuario das Ermidas, o Castelo no que estamos, ou actividades vencelladas lúdico-festivas, todos sabemos que hai cada ano máis interés, máis repercusión, e esa é a línea que hai que traballar desde o que queremos impulsar desde o Ministerio. Proxectos coherentes, ben elaborados, vinculados ao territorio e sostibles. Por iso ten garantizado xa esta segunda línea de subvención e animamos, e estou seguro que van a seguir nesa línea, porque son unha corporación, unha alcaldía moi atenta a este tipo de convocatorias, moi presente e además que elabora proxectos coherentes e de calidade, porque por iso foi beneficiada con esta segunda parte do proxecto de desenvolvemento do Bolo como concello turístico e como concello dinámico, que son esos 180.000 euros que lles comentaba hai uns minutos. Así que felicidades á corporación, o Ministerio está sempre detrás, está sempre apoiando estes proxectos que responden a uns objetivos comunes. Nada máis por a miña parte.